Os rapaces do grupo Scout Ronsel saben o que é traballar para conseguir o seu diñeiro. Así é que os maiores do grupo chamado Rotas organizaron esta fin de semana un mercadillo, co obxectivo de recadar fondos para poder financiar as súas actividades sen ánimo de lucro. Nós chamamos estrallo a forma de conseguir cartos por medio de traballos de todo índole, desde lavar coches a vender donuts, a repartir periódicos ou hacer mercadillos. A forma de que os rapaces vexan traballando eles, que tamén se poden conseguir cartos, que non é fácil chegar a mamá ou a papá e pedirlos, porque a eles les costa tamén ganaros, sino que eles tamén iso leva un esforzo, conseguilos para facer as actividades. O protagonismo que cobran os rapaces na organización e decisión das súas actividades é unha das características do movemento Scout. Así, os Rotas de Ronsel planificaron e coordinaron este mercadillo, para o cal estiveron a recompilar obxectos de segunda man en bo estado, clasificáronos e deseñaron accións de promoción para que toda a vila de Sada soubera que estaban aí. Sobre todo la gente se acerca por curiosidad, porque como no saben que estamos aquí y tal, para informarse, y mucha gente compra para ayudar. O grupo Scout Ronsel, pertencente ao movemento Scout Católico, traballa cada fin de semana con rapaces e rapazas de entre 8 e 18 anos. Estes son atendidos por responsables voluntarios que dedican o seu tempo libre a educar a estes nenos, co ánimo de inculcarlles valores e facer deles persoas críticas capaces de mellorar o seu entorno.